O presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, participaba na cerimonia de entrega das distincións ao mérito deportivo que recoñecen o papel sobresaínte de deportistas e entidades na promoción da práctica deportiva. En total, entregáronse 99 condecoracións nesta edición. O xefe do Executivo Autonómico defendeu os beneficios da práctica deportiva para acadar hábitos saudables e para a cohesión social, pero tamén o seu impacto económico e o que representa como marca Galicia. E tamén economía, por que non decirlo, unha parte moi importante, cada vez máis importante da economía en Galicia, polo que move en si mesmo, polo que supón de traslados, de estancias, cando hai un torneo desde os máis modestos, que a veces move moita xente, hasta os de máis elite, que tamén os facemos en Galicia, os sabemos organizar moi ben. E tamén, bueno, son moitas cousas, pero por resumir en todos, marca Galicia, tamén esa Galicia, calidade da que falamos, cando un deportista, sobre todo fora de Galicia, representándonos, ten un éxito, fainos a todos sentir orgullosos, e cando son éxitos inmensos, como os que tiveron Támara, como os que tivo Javi Gómez Noia, como os que teñen equipos os aquí representados, ese orgullo non che dá outra cousa que non sexa o deporte. Galicia pechou 2024 con preto de 320.000 licencias deportivas, un 3,4% máis que en 2023, das cales 98.000 son femeninas, ambas cifras récord. Alfonso Rueda facía referencia á necesidade dese apoio ao deporte e o papel que vai desenvolver na promoción do Xacobeo 27. Apoialo e apoialo con recursos, necesarios recursos, sobre todo ao principio, na base, apoialo cando vai evolucionando e apoialo tamén, e iso tamén é unha mensaxe para os patrocinadores privados que teñen moitísimo que ver aquí e tamén teñen moito mérito en moitas cousas que alcanzamos, invertir en deporte e invertir en moitísimas cousas boas, en saúde tamén, porque efectivamente o deporte tamén é saúde. Imos ter un Xacobeo dentro de 2 anos, é o ano no que nos mostramos o mundo. Dentro das moitas manifestacións que vai implicar, o deporte ten que ser unha fundamental. Por lo tanto, eu deixo aquí ese guante. A ver se chegamos a dentro de 1 ano e medio apenas, porque 1 de xaneiro do 27 está moi cerca, dedicando ao deporte a atención que merece e que sexa unha das cousas que nos faga sentir máis orgullosos e sexa, como decía antes, máis marca Galicia.